Mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Pinto, ou moito me equivoco, ou ti tes que estar reñido con Coviñas, senón non se explica que non estea aquí contigo, eh? Equivócaste completamente. Hoxe doume o día libre, mentras el vai facer nasas na caseta. E esa novedad? Que o armador traballa mentras o mariñeiro está na taberna? Nunca tal oín. A min tamén me extrañou algo, porque eso non pasa nin en Camboya. Pero Cobi é un bo empresario. Sí, os dous no vaso sodes moi bos. Sobre todo o de marearse en terra. Ai, Carmiña, polo que se ve, non sabes que no mundo enteiro, no único sitio que se marean os mariñeiros é en terra. Sobre todo os que teñen cartos. Pois imagínate o bos que aínda podemos chegar a ser eu máis Cobi. Por certo, vou vaciar os tanques pa volver a enchelos. Carmen, marchou Pinto. Pois ponme un sol e sombra rápido. Coño, socio. Que levas aí? Que andas facendo ás agochadas? Eu? Nada. Nasas. Dixetes que ibas facer nasas pa caseta. E fotes virar o aparello ti solo. Non é o que pensas. Pois non será. Pero estou pensando en torarte pa carnada. Querer engañarme a mí. Déixame explicarche. A mellor explicación é que cerres la boca se non queres que che vacíe de dentes. Trai pa aquí. Querer vender o peixe sin darme a miña parte. Xa che iba a dar, pero... Pero cala a boca. Ahora non hai fallo, queda confiscado. E vou ir eu á rula e vendelo. Mañán empeza o puente. E cos turistas que van vir, seguro que os do restaurante Percebe Dourado pagan un dineral. Eses non cho van a comprar. Pois este peixe é de primeira división, eh? Bo peixe, sí señor. E os de Percebe Dourado son os que máis pagan. Non o van comprar. A ti non que das mala imaxe. Pa vender aínda hai que saber e ter presentación, oh. Veña, imos de aí pa rula que vai empezar a subasta. Eu espéroche na taberna. Mellor, Cobi. Canto máis lonxe esteas do peixe, moito mellor. Non se lle va a pegar o cheiro. E de paso que vas pa taberna, pídeme un sol e sombra de luz, que eu logo vou. Que isto vai na primeira poxa. Seguro. A ver, compra este peixiño fresco que no come máis fresco rei. Viviño e coleando, e aínda está saltando. Está tan fresco que solamente lle falta falar. Veña que o levan. Alto! Joa, chegaré encher. Encher voute encher a ti de hostias. Así que non come máis fresco o rei. Como que estaba na nevera do noso coche, saltar non saltou que o roubastes ti. Pa próxima, quítallo ti que te cambia a caixa. Aínda que non creo que che queden ganas. Donde vai ese desgraciado? Pedía un sol e sombra de luz, bebido un trago e marchou. Dis que tiña os cachelos ao lume. Merendar cachelos non é moi común. Ai, por cierto, dixo que o sol e sombra que o pagabas ti, eh? Que tal na rula? Xa marchas? Marcho, que eu tamén merendo cachelos. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.